Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a unha muller que xa representa un dos piares básicos do noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Marila Abad Suález é parte da alma do noso grupo, pois xa non sabríamos estar sin as súas reportaxes fotográficos. Marila aporta ao mundo cultural esa sabia nova en forma dises rapaces alumnos do Colexio Cardenal Cisneros que nos emocionan cos seus poemas e, como non, Marila tamén nos anima coas súas novas no mundo da filatelia, que é a súa paixón. Hoxe, no número 20 da nosa revista, dentro da sección Coleccionamos, Marila regálanos o seu artigo filatélico que titúlase Os castelos de Ourense na filatelia, fortaleza de pedra e papel. Eu tentarei poñer voz aos primeiros parágrafos para que coa revista nas vosas mans disfrutedes ata o final. Ourense, terra de historia e pedra, garda entre os seus vales e montes unha notable colección de castelos que foron testemuñas de loitas, alianzas e lendas. Estes monumentos que en tempos defenderon señoríos e camiños atoparon tamén un novo escenario na filatelia. A través dela, as fortalezas ourensás, desde Monterrei hasta Castro Caldelas, viaxan polo mundo convertidas en emblemas da memoria e da identidade galega. Percórrense os castelos de Ourense que foron inmortalizados en selo ou cuño pola orde cronolóxica de aparición. Queridos amigos, continuade ca lectura deste impresionante artigo de Marila ata o final. Grazas, Marila.